Falece un bateiro de Vilanova cando recollía cría de mexillón nas rochas pola zona de Montelouro. Consternación entre o sector do mar pola morte esta mañá de Luís Piñeiro en Muros, que perdeu a vida cando se encontraba apañando cría de mexillón nas rochas pola zona de Montelouro, acompañado polo seu irmán. Cando fallece unha persona, non solamente no mar, en calquera é un día triste, non? Pero, bueno, o sector do mar, a verdad que os accidentes están aí, sempre chega o inverno e sempre polas cousas do tempo, do que sea, ou calquera fallo, sempre hai estas desgracias, non? Pero, bueno, eu non teño máis que darlle pésima á familia e a todo o mundo e ao sector do mar, que é un día moi triste para nós, non? É un día triste porque, claro, un dos nosos compañeros, neste caso un bateiro, morreu aí en Montelouro, ele creo que era de Vilanova, se mal non vi nas noticias, e, bueno, é lamentable, pero son cousas que pasan no mar, o mar non deixa xogar con nadie, e, bueno, estamos expostos sempre a un peligro extremo. Todo apunta que foi un golpe de mar o que fixo que este mariñeiro, veciño de Vilanova de 46 anos, caírase golpear a cabeza. Tristemente, hoxe, é lamentable que, bueno, morreu aí un compañeiro que, aínda que pertenece ao colectivo dos bateiros, é un compañeiro máis, porque, bueno, no mar eu sempre digo que somos todos un, e, bueno, morreu aí na zona de Muros, e, bueno, é un día triste, a verdad, para a xente do mar. Porque saltar as pedras non é fácil, non? Non, saltar as pedras non é fácil, e tanto se a Mesilla como o Percebe, compartimos territorio, e son as mesmas zonas, sabemos ben o que hai, andaba a mar, e posiblemente, bueno, o chaval levaría ao mar e batería a cabeza, e claro, tristemente, bueno, estamos falando de... Bueno. Despois de que caes ao mar cun mar tan malo como este, incluso aínda que non leves un golpe na cabeza, a mesma refisa que nós chamamos, a mesma correntada que che leva hacia o fondo entre as pedras, xa che afogas, xa non fai falta tampouco que realmente leves un golpe na cabeza e quedes sin sentido, senón que xa afogas. Salvamento Marítimo Finisterra alertou deste suceso a todas as embarcacións que navegaban pola zona. Tamén se desprazaron ata alí o Servizo de Gardacostas de Galicia, o 061, o GES de Muros e as entes da Garda Civil e da Policía Local e Protección Civil de Muros.